Os concellos da Mancomunidade do Salnés poden contar xa con 3 novas máquinas para mellorar os seus servizos. A través dun convenio coa Deputación de Pontevedra, a Mancomunidade obtén 3 novos vehículos. E neste lote, ademais de a motoniveladora, viña un camión bachador que tamén vai a engrosar o parque de maquinaria e unha máquina limpia praias, que é a primeira que ten a Mancomunidade, pero sí que sabemos que os concellos que teñen praias, pois que é un servizo demandado. A motoniveladora era a gran demanda da Mancomunidade do Salnés. Tanto esta máquina como o camión bachador prestarán servizos importantes en todos os concellos. Bueno, pois a motoniveladora, comentábamos agora, se utiliza para facer camiños, cando se bota xabre para esparcilo, para a limpeza de cunetas. É dicir, é unha das máquinas que máis demandamos os concellos, porque é o que máis nos demandan os veciños, non? Sobre todo en un concello rural como Meis nos piden moitos arranxos de pistas de montes e esta é unha máquina imprescindible para ese tipo de arranxos, non? Como sabedes, o camión bachador é para bachear e tamén un dos servizos máis demandados que temos os concellos, os veciños cando hai un bache nos chaman inmediatamente o concelleiro ou concelleira de obra correspondente. As máquinas xa están a disposición dos diferentes municipios. As máquinas xa podemos utilizar todos os concellos, cada concello decide que máquinas quere utilizar e en base a esas peticións que facemos os concellos se fai un calendario de distribución. Hai máquinas que están normalmente 2 semanas en cada concello e van rotando, se divide zona norte e zona sur da comarca, e hai outros servizos como os peóns forestales que están unha semana en cada concello, non? Os peóns forestales tamén veñen con algunha máquina, non? Pero este tipo de máquinas normalmente están 2 semanas en cada concello e nós, ou ben por trimestres ou ben por semestres, cada concello sabe que semanas vai ter as máquinas á súa disposición. Con estas 3 adquisicións, o Parque Móvil da Mancomunidade do Salnés conta con máis de 22 máquinas, vehículos que son dirixidos polos 20 operarios cos que tamén conta a entidade.